Ao redor da 1:30 do mediodía, José Luis Villanueva recuperaba o seu posto como patrón maior da confraría de Carril. Este venres tomaba posesión nas oficinas do Pósito, iniciando de xeito oficial un mandato que comezará revisando a situación da confraría. Voy a ver que gestiones se realizaron, si están bien, pues las apoyaré y las respaldaré. Y si no lo están, pues miraremos de reconducirlas y de que las responsabilidades recaigan sobre quien las tomó mal, por supuesto, en el caso de que fuera así. Villanueva volveu lamentar que moitos dos proxectos pendentes teñan que agardar o ano que ven para poder sair adiante por mor dos retrasos nos prazos. Gabou tamén o equipo que o acompañará neste novo mandato, despois de que a cascada de dimisións no mes de marzo forzara o seu cese como patrón. Non era necesario e quen sufren as consecuencias, ao final de todo, somos a xente que vive do mar. Non é nada bo que pasen estas cousas e ademais hasta un pouco vergonzoso que pasen Carril. E eu que espero que de todo isto aprendan non solamente os que fixeron isto directamente, sin máis, que nós sabemos que os fíos se moveron desde outras instancias superiores. Agora ten por diante outro reto, a organización da festa da Ameixa de Carril, envolta en polémica polos desencontros da confraría co Concello de Vilagarcía pola súa coincidencia en datas co Festival das Revenidas e o combate naval. Desde o Concello deberan de haber valorado e priorizado as cousas e non haber feito as cousas así a correr e, sobre todo, non haber aproveitado a coyuntura de que hubiera caído o goberno da cofradía, porque independentemente de eso, tiñan que haber sido precisamente máis responsables que nunca desde o Concello. E resulta que ahora non nos quita solamente a seguridade, senón que amenaza con quitarnos todos os demais medios e con non apoiarnos con ninguna logística. Non sei que vai a ser o segundo, ou digo o terceiro que nos vai a quitar, se nos vai a boicotear a festa ou o que vai a facer. A intención da confraría é seguir adiante coa cita que ademais este ano cumpre un cuarto de século de existencia. A pesar destos desencontros, o patrón volverá a tender a man ao Concello. Eu xa din todos os primeiros pasos, volveré a dar outro primeiro paso e se fai falta outro primeiro e todos os primeiros que fagan falta. Villanueva recordou que o obxectivo da festa é dar a coñecer a Ameixa de Carril aos visitantes, algo que perde sentido se celebra despois da tempada alta do turismo en Vilagarcía.